Señor Bastos Boubeta. Me gusta escutar ao profesor Beiras, gusta moito escutarlo. Pois moitas gracias. Porque eu non son marxista, son dunha escola antitética. E gustame escutar... Porque me gusta discutir os marxistas, por menos teñen sistema. Centros socialdemócratas ou neoliberais, cosas por estilo, teñen sistema. E a mí gustan os sistemas. Pero claro, o problema do sistema marxista é que está errado. Xa foi un barro fai moito tempo. Xa pola raíz. Pero o problema non é ese. Por exemplo, a mí me chama a atención, por exemplo, cando fala... A mí sempre me chamou a atención, por exemplo, a contradicción que hai entre o nacionalismo francés e a Revolución Francesa. Eu sempre fui... O nacionalismo galego e a Revolución Francesa. Eu estou coa bella chuanería bretona que luitou e foi masacrado por defender o seu idioma. Eu estou con reaccionarios vascos que luitaron e foron masacrados por revolucionarios franceses por defender o seu idioma. Cando a reacción falaba vasco, pois eu non entendo esa querencia pola Revolución Francesa, como unha cosa absolutamente jacobina que liquidou os vellos reinos franceses, troceou o país en departamentos e aniquilou as vellas culturas e convertiu as linguas en patuá. E iso é o que odio. Eu sempre estuve do lado do racional. Ti estás contra a Revolución Francesa? Totalmente. E por cosas como estas, eu non o nego. Non entendo a querencia de moitos nacionalismos gregos por esa cosa que aniquilou literalmente todas as nacións que había en Francia. Dous. O alienación. Hai alguna pregunta? No. A ver, espera. Alienación. Sí. A ver, eu encantado. Pois por eso. Alienación. A mí me resulta contradictorio que digan o pobo galego está alienado e despois o día seguinte vota polas mareas. Ou unha cousa ou a outra. Está alienado non está. Que pasa? Sabe que pasa? Que os marxistas agóchanse detrás da alienación. Porque económicamente non saben defender as súas posturas. Xa está, o sistema económico marxiano está acabado. Entón, agóchanse como coellos detrás da ideoloxía alemana de Marx e do primeiro marxismo. Agóchanse aí porque a alienación, explicaron moi ben, mostrou moi ben Paul Gottfried nun libro que se chama La extraña muestra del marxismo. Non, agóchanse ali porque é algo etéreo e algo bonito, estamos alienados. Entremos a entrar na teoría do valor, entremos na teoría da explotación a ver se hai valor, se queremos despois. Pero non era por eso, é por outro aspecto marxista do profesor Marx, o historicismo. E aí ven a pregunta. Non digo que estamos aquí, discutimos de... A ver, un momento. Da alta teoría. Entón, o marxismo é un historicismo. Decía antes, non, que hai unhas leis históricas. Todo o contrario do historicismo, pero bueno, igual. Non. Podemos abrir os simposios ao marxismo... Ten leis históricas de ferro, é unha dialéctica. Eu, obviamente, non son historicista. É das poucas cosas que me convenceu Popper, de non ser historicismo. Pero decía que hai como unhas leis históricas no proceso que van levar a derrota do PP. Eu non creo no historicismo. Eu non dixen tal cousa. Non, dixe que había que, cando falamos de derrota do PP... Que sí, pero non porque hai leis históricas, porque estou convencido que o PP vai ser derrotado. Bueno, pero digo que esas dinámicas, aí ven a pregunta. Aí ven a pregunta. Que se contradicen co marxismo, esas leis, porque senón para que crean partidos leninistas se as leis da historia van chegar a revolución. Esas dinámicas poden verse quebradas por un motivo. Por a propia organización teórica. Unha das cosas boas que tiña Lenin para min era o partido, a teoría do partido que tiña. Un partido de centralismo democrático, cosas polo estilo. E creo que a gran endeblez teórica das mareas, que son moi ilusionantes, que son forzas que son capaces de acobillar moita ilusión popular, que son capaces de tal, pero teñen unha endebleza organizativa tremenda, precisamente por estar feitas desse tipo de cousas. E aí se vai demostrar a superioridade do vello partido leninista, porque esas mareas, e o vedes vos no vosso parlamentario en Ases, as dúas escisións que hubo son no voso partido, precisamente por carecer da disciplina do partido. E eu non son leninista, obviamente, pero creo que o erro das mareas que ilusionan e que van se fermentar precisamente por este tipo de cousas, porque uns obedecerán a dinámica españolista e tal, pues, os militantes de Podemos dirán, pues votemos aquí esto, os militantes de Anova dirán, supoño que en clave galega, votaremos este tipo de cousas. Por exemplo, cando se cuestionan cuestións claves, como a da secesión, que eu defendo a secesión, por exemplo, non? Cando se trata este tipo de cuestións, habrá tensións, porque non hai unha disciplina, non hai unha organización, e creo que eso vai ser en inglés, non sei que opinas. Señor Beiras. Profesor Marx, que te chamou profesor Marx. Primeiro... No, profesor Beiras. No, pero Bueno, Tuco. É moito gustame as clases dele. Xa. Mira unha cousa, vamos a ver. O marxismo, tal como ti o explicache, se o marxismo que te explicache, eu non son marxista. Entón xa está, deixémoslo claro. Entón, se o marxismo que te explicache, podes estar tranquilo, eu non son marxista. Para mí o marxismo é outra cousa. Como non imos a abrir un simposio sobre o marxismo, contestemos a outra cuestión. Claro que pode ocurrir que as mareas se disgreguen. Claro que pode ocurrir que os partidos empecen a funcionar outra vez dentro das mareas como partidos, que os colectivos de militantes dun partido, por exemplo, que dentro dunha asamblea
de unha marea determinada, pois que haxa un grupo de militantes nun partido que estaban funcionando con arreglo ás pautas de funcionamento da Asamblea da Marea como tal, e que de repente fagan caso de que arriba, que cuidado que hai que tirar por aquí, hai que facer eso, e que empecen a funcionar como un grupo e incluso a reproducir aquilo que tantas veces víamos os que estábamos na clandestinidade e había reunións e tal, e aquelas primeiras asambleas que facían, que se situaban estratégicamente determinados puntos da sala, salía un, logo outro, repetía o mesmo, empezaban a aburrir a xente hasta que os normalitos. É verdade, Marich, cantas veces no Venega nos ten pasado, destas eros do UPG que poñen hasta que te aburrías ás 11 da noite, e agora imos a votar, verdad? Bueno, claro que pode ocurrir. Bueno, sí, en calquer caso, Bastos plantexa unha cousa que dice o pobo galego está alienado, se o pobo galego está alienado, como é posible que gañaran as mareas onde gañaron? Porque nunca dixen que o pobo galego está alienado, se que é alienación, e a alienación non é generalizar del 90% de 100% do pobo galego, e a alienación é por clases sociais. A ver si sabemos o que é alienación, porque claro, se non falar de alienación, sin saber a que, ou se confundirlo todo, manda truco. Como vou ser tan animal de decir que o pobo galego está? O pobo galego que si está é colonizado. E somos o colonia interior. Estamos colonizados. E o libro do retrato colonizado de Albert Memmi, que, por certo, por fin va a sair traducido ao galego nas próximas semanas, está o retrato, eu vin o meu retrato do meu povo e min mesmo nos anos 60 cando li por primeira vez. Pero a alienación é o que eu dixen. Cando alguén, unha persona ou un grupo, toma por valores propios, por intereses propios que son do seu inimigo, de clase, de nación ou de cultura. De acordo? Carlos Aymerich. Esa é a alienación. Carlos Aymerich. E iso existe. E sabes cal é o factor fundamental da alienación? O que se chama agora, a información. ¿Verdad? O aparato de información. Eso é da Escola de Frankfurt. A ver, Carlos